Achégase o Día da Nai, unha data moi especial marcada no calendario de moitas familias. Entre tradicións e emocións, son moitos os que xa están a preparar os seus detalles para celebrar esta xornada tan significativa. O primeiro domingo de maio convértese cada ano nun momento de encontro, lembranza e agarimo coa celebración do Día da Nai. Hai quen aposta polos clásicos, ramos de flores, perfumes ou pequenas sorpresas cargadas de simbolismo. Sí, sempre. Para a miña nai sempre. Tentarei facerlle algo, sí. Bueno, a ver, aínda moi pensado non o teño, pero bueno, cuestión de mirar por aquí por algunha tienda e nada. Rosas, a ver, de vez en cando pois algún vestido, que ahora se acerca o verán. Bueno, calquera cousiña, o que vayamos vendo. Hai quen tamén prefire compartir tempo en familia cunha comida especial ou unha simple xuntanza arredor da mesa. Sí. E máis aproveitando o Día do Traballador tamén, imos comer fora e todo genial. Pero non todas as celebracións son iguais. Para moitas persoas este día tamén é un momento de memoria, no que as flores teñen como destino o cemiterio, nun xesto de recordo para aquelas nais que xa non están. Levarlle flores ao cementerio. Falleceu, vai facer 4 anos. E hai quen agarda con ilusión ese pequeno detalle, sexa un agasallo ou unhas palabras sinceras. Porque máis aló do valor material, o que realmente importa é o recoñecemento e o cariño. A esperanza nunca se perde, pero teño 3 homes, e os homes, como homes, ás veces son moi olvidadizos sobre eso. Pero bueno, con tal que me digan un bico os días mamá e tal, xa me chega. Verdad que me conformo con pouco. Algo sempre cae, ainda que sei pouquiño, pero algo sempre cae. Pois non o sei, será unha sorpresa. Unha tradición que ano tras ano segue moi vivo na sociedade.